Somos o grupo V3 e dedicámonos estes 2 días á análise de sangue e de uriña. Traballamos na primeira planta do Hospital Roz Codina nos laboratorios de patoloxía xeral. O primeiro día dedicámonos á análise de sangue. Primeiro aprendemos como se saca sangue e nos practicamos cuns animaliños moi especiais. Logo mostráronos como se fan extensións de sangue. Algo que parece moi fácil na teoría, pero na práctica non o é tanto. Nesta foto vense 4 extensións, sendo as de arriba as incorrectas e as de abaixo as ben feitas. Cando tivemos as nosas extensións, esperamos a que secaran, axudándolles nos cuns movimentos que parecen sacados de ximnasia. Despois deso, tintámolas para que foran visibles ao microscopio, onde vimos as células do sangue, glóbulos vermellos e glóbulos brancos, e tamén algúns parásitos como a Babesia canis que rompe os glóbulos vermellos, podendo incluso matar o animal, e a Filaria canis, que é unha especie de verme que vivía no corazón e cando se reproducía expulsaba as súas crías ao sangue. O segundo día dedicámonos á análise de urina. Fomos aos establos onde están as vacas a ver os métodos de extracción de urina que se fan nesa especie, aínda que tamén nos ensinaron como se fai noutras especies moi peculiares. Cando subimos ao laboratorio, comprobamos nunhas tiras os diferentes parámetros de urina, nunha forma moi similar a como se faría na auga. Logo comprobamos a súa densidade nuns aparellos parecidos a un telescopio. O profesor engadiu un pouco de sangue a algúns botes de urina para que poidéramos observar as células sanguíneas.